Ola, son Alba, alumna de primeiro de bacharelato C, e hoxe vou falar dun libro titulado Campos de Fresas. Foi escrito en 1997 por Jordi Sierra y Fabra, que aborda temas como a amistad, o amor e problemas da adolescencia. A historia centrase nun grupo de xóvenes que se enfrentan ás dificultades de crecer e encontrar o seu lugar no mundo. A través destas experiencias, das experiencias dos personaxes, o autor explora temas como o abuso de sustancias, a búsqueda de identidade e as relaciones interpersonales. Espero que vos intriga lelo, porque vos lo recomendo moito. Bos días, chámame Coral e o libro que vos recomendo titúlase Secreto de mi madre. Este libro é adaptado para as nenas e nenos de segundo da ESO. El secreto de mi madre vai sobre unha nai máis a súa filla que esconden dous xudeus na súa casa na Segunda Guerra Mundial. Ao longo do libro vemos como todos os problemas que tuveron que pasar nestas épocas. O que me chamou máis a atención foi a maneira na que o escribiu a autora, xa que nos ensina en tres perspectivas. As dúas familias xudeas e a nai e a filla. Son Aldara, de primeiro de bacharelato, e hoxe veño vos a recomendar este libro, Os dous de sempre, de Castelao. Pareceme unha lectura apta para os rapaces e rapazas de segundo da ESO. Os protagonistas son dous rapaces, amigos de toda a vida, de ali mesmo provén o título. O libro narra-nos a historia destes dous que, a pesar de ter moitas cousas en común, as súas condicións de vida son moi diferentes. Gostaríame recomendalo, xa que me parece un libro moi interesante e bastante realista. Bos días a todos, chámome Yaiza e o día de hoxe veño falar sobre o libro de La ladrona de huesos, escrita por Manuel Loureiro. Todo comeza cando Laura, que é a protagonista, vai sufrir un terrible accidente, no cal vai perder toda a súa memoria ata o mesmo entre no que ocorreu eso. Vai comezar nun centro de rehabilitación para poder recuperala e ali vai coñecer a Carlos, que este vai facer un viaxe a Galicia e vai perder todo o contacto que ten ca rapaza. Pero ao longo do tempo vai ir contactando de novo con ela para pedirlle unha cousa. Era unha especie de trato no cal lle dicía a Laura que se ela quería volver a velo, necesitaba roubar os osos do apóstolo Santiago. Seguiríamos contando a historia de novo, pero quero que alexades vos, pois é un dos meus libros favoritos, mais é moi extenso, pero léese moi rápido, porque entretén moito e sempre te mantén atenta. Meu nome é Carolina e eu recomendo vos Faro Escuro, un libro que mestura medo e intriga en torno a un faro. Ola, chamo Marta Montoto e hoxe vou falar sobre este libro que se chama Cartas de inverno, de Agustín Fernández Paz. Este libro comeza con Xavier Louzado, que tras unha longa estancia en Quebec, regresa a Galiza, onde se encontra cunhas cartas que lle deixou o seu mellor amigo Adrián, nas que se atopan uns extraños sucesos que está a punto de vivir Adrián, polo que Xavier teñe que acudir á súa axuda. Se queredes saber como remata esta historia, animo-vos a ler o libro. Eu recomendo moito este libro, se vos gustan os libros de misterio e de medo, e recomendo para os rapaces de primeiro e de segundo da ESO. Ola, son Érika e vou vos recomendar este libro chamado O monstro de ojos verdes. Este libro recomendo para os alumnos de cuarto da ESO, xa que chamou moito a miña atención o modo no que a autora Joyce Carol captura a violencia de xénero dunha forma psicolóxica e realista sen necesidade de caer no obvio. O libro vai meténdovos pouco a pouco nunha relación moi tóxica onde o marido usa o control e os celos para manipular a súa muller. Este libro deixoume pensando en como o machismo e o poder poden destruir unha relación dunha forma moi crúa e directa. Animo-vos a ler este libro, xa que contén unha información moi precisa sobre como é unha relación tóxica e que podes facer para non caer nela. Ola, son Noa, hoxe veño a presentar este libro que se chama Mentira para segundo da ESO. Trata sobre unha rapaza que tiña moi bons estudos, xa que estudaba moito e quería facer a carreira de medicina. O que pasa é que conoceu un rapaz por internet que ao longo da historia vai se dando conta de que ese rapaz non é de verdade, senón que é un fantasma. Os seus pais danse conta do que está pasando porque as notas baixan moito e xa non pode entrar á carreira que ela quería, e pouco a pouco vai intentando descubrir a vida sobre o rapaz que era un fantasma. Dase conta do que o rapaz estuvo na cárcere e ainda sigue, entonces ela vai no buscar e intenta investigar un pouco máis sobre el. Se queredes saber o que pasa, ledo o libro. Chámame Lucía e son alumna de primeiro bachiller e hoxe vou recomendar este libro titulado Tristes armas. Este libro está basado nos tempos da Guerra Civil Española,
cando dúas nenas marchan para Rusia en barco porque os seus pais están no combate na guerra. A min este libro pareceme apto para os rapaces de terceiro de ESO e pareceme moi interesante porque é moi fácil de ler e moi entretido. Ola, son alumna de primeiro de BAC e hoxe quero presentar o libro O corazón de Xúpiter. Todo comeza con Isla, que é unha rapaza a que lle gusta moito o espazo. Decide mudarse de cidade xunto con seus pais e ali coñecerá a Mar, unha das súas mellores amigas. Ao gustarlle tanto o espazo, decide crearse un nick donde se chamará Casiopea. Ali coñecerá a Xúpiter. A través da rede intercambiarán mensaxes ata o punto de enamorarse e querer coñecerse. Así que deciden planear os dous xuntos verse na noite de San Xoán. Pero algo cambiará entre eles que fará que todo salga mal. Pero se queredes saber cal é o desenlace desta historia, teredes que ler o libro. Recomendo para segundo de ESO.